Xente, benvidos e benvidas ao Festival de Fin de Curso do CEIC San Clemente de Cesar. Ides a ser testemunhas dun acontecemento maravilloso que socorre unha vez cada X anos. Verdade, Soraya? Así é, Gerard. Xa había moito tempo que non nos metíamos nun enredo así. Pero xa que estamos nel, imos disfrutalo e tentar que toda esta xente comparta con nós este momento tan especial. Seguro que non lle queda gana de máis festival. Esta mañá imos ver unha variedade de actuacións que non nos van deixar esquecer este día. Por iso, queremos agradecervos de antemán que sexades testemunhas do resultado do esforzo dos nosos compañeiros e profesores, así tamén do Concello que participou neste festival con un asallo moi especial. Unha actuación final que nos sorprenderá. E agora imos ao comezo cas actuacións. Os primeiros a sair ao escenario son os alumnos e alumnas de cuarto de educación primaria, que nos van a divertir cunha obra de teatro titulada "Con cuarto me parto", coa que nos van a interpretar a realidade que nos atopamos no centro a diario. Un aplauso para eles. Rógase o curioso espectador que non se ría moi alto, tanto para non despertar os que queiran dormir como para non perderse o presente. Bos días, clase. Póñanse de pé os que están sentados e sentadvos os que estades de pé. Iván, deixa as moscas tranquilas e ten. Ben, onde quedamos en que 2 máis 2 son 5, non? Non eran 7. Depende, depende. Bueno, agora que estamos todos, imos a empezar coas preguntas. Emma, dime 2 pronomes. Quen? Eu? Moi ben. Dime, Joel, unha palabra que empece por xe. Oxe. Oxe, home, non vai ser mañá. Non, digo que ese é xoves. Empece por ser. Oxe non é xoves, pero bueno. Que che pasa, Lucía? É que non entendo. Que é o que non entendes? Non entendo que todo xunto escríbese separado e separado escríbese xunto. Pensa noutra cousa porque vas a estourar a cabeza. Profe, teño unha dúbida. A ver se che podo aclarar. Onde escríbese con H? Onte non. E hoxe? Hoxe sí. Pois non me explico. E como pode cambiar tanto dun día para outro? Adiante. Bos días. Que é, Alicia? Non se che correu o sentido da casa? Sí, profe, ocorreuse, pero xe non tarde para as 6. Bueno, sí. Profe, como se escribe mala? Como soa? Pum. Por que te metido Colón? Por a súa memoria. Por que dices iso? Porque me sei un monumento con a memoria de Colón. Adiante. Perdón que interrompa, señora profesora, pero é que estou aquí para averiguar se é certo a que me conta a miña filla Laura aquí presente. Non é unha maneira moi ortodoxa de entrar, pero teño curiosidade. Que é o que lle conta a súa filla? Pois que vostede lle faga a rapaza as preguntas máis difíciles. Que hai dicito niso? Nada, home, nada. Agora estaba lle preguntando aos alumnos. Quere vostede comprobar as preguntas? Pois claro, a iso vin. A ver, dime ti, Laura, cantos son 2 máis 2? Velo, papá, velo. Xa empezo outra vez. Sempre me pon a min as máis difíciles. Non é xusto. Convéntese vostede agora. Ademais, ahora que está aquí, teñelle que contar que súa filla copiou por Emma no examen do mércores pasado. E como sabe que copiou de sacar Emma e non foi ao breve? Porque na terceira pregunta Emma puxo eu esta non a sei, e súa filla puxo eu tampouco. Que vergoña, que ridículo me fixese quedar. Toma, está. Bueno, ahora xa pasou todo. Ben, Emma, ti antes vivías en Santiago, non é así? Sí. Entón, sabrásme dicir como se chaman os que viven en Santiago? Home, mestra, sei como se chaman algúns, pero todos non. Bueno, pues vamos a cambiar de tema. Unha pregunta de religión. De que morreu Xudas? Ah, sí, Dioxinas. Ainara, como se chaman os 3 primagos? Penso que os 3 reis magos eran 2, Papá Noel. A ver,
dicir quen escribeu o Quijote? Eu non fun, profe, eu non fun, prometo. Non lle verde, profe, non lle verde. Se ela di que non foi, é que non foi. Debe estar soñando, debe estar soñando. Bueno, xa está ben. Agora mesmo vou falar ca directora porque me ides mandar a tumba. Que miras ti, Xa!